Ola, chámome Diego e hoxe veño vos falar sobre un libro chamado As aventuras de Breogán Folgueiro. Este libro conta as aventuras de Breogán, un neno que fixera aos 14 anos. A el gústalle unha rapaza chamada Dosinda. Porén, Breogán percorre moitas aventuras e moitos perigos soamente para que Dosinda lle quera. Se queredes saber que ocorre, teredes que ler ata o final do libro. O meu persoaxe favorito é Breogán, xa que é moi divertido, aventureiro e tamén é moi intelixente. A min gustoume bastante o libro posto que relata moitas historias de fantasía e con moitos perigos. Darío Xoán Cabana narda en 1952, en Roas. Foi un escritor español en lingua galega de poesía, narrativa, ensaio e literatura xuvenil e infantil. Foi membro da Real Academia Galega dende o 2006. Escribiu libros como Fortunato de Transmundi, Morte de Rei ou O cervo na torre. Tamén gañou premios como a Medalla de Ouro do Concello de Florencia, o Premio Barco de Vapor ou o Premio Xerais de Novela.